Vilagarcía adiantou este mércores a conmemoración do Día Mundial de Concienciación sobre o Autismo que se celebra este xoves. Rabella acolleu un acto con membros de Bata no que se deu lectura ao manifesto. Raquel foi a encargada de poñerlle voz ao texto a prol dos dereitos e inclusión das persoas que padecen este trastorno. Creemos que las personas autistas no deberían ser invisibles, deben tener las mismas oportunidades en la vida, son infinitas y tienen derecho a recibir los apoyos que necesitan durante toda su vida. Poñen o foco nas barreiras que se atopan na sociedade como a discriminación. Reclamanlle ás administracións públicas que atendan as súas necesidades e que se garanta a súa inclusión na educación ou no ámbito laboral. Las administraciones públicas deben tener en cuenta a las personas con autismo y sus necesidades. Por ejemplo, deberían tener en cuenta cuando se organice la estrategia europea de los derechos de las personas con discapacidad. Lo que deberían hacer las administraciones públicas lo que deberían hacer es reconocer a las personas con autismo, que son los que máis saben de sus problemas. E piden que se traballe para que as persoas con autismo poidan vivir a súa vida como eles elixan, garantindo as mesmas oportunidades en toda Europa. Ao mesmo tempo, reclaman que se traballe contra a desinformación e os falsos mitos extendidos na sociedade arredor do autismo. Lo que se podría hacer es campañas de comunicación que vendría siendo con imágenes reales de una persona autista, incluidas las grandes necesidades de apoyo, otras medidas para acabar con los prejuicios sobre el autismo o dar cursos sobre autismo para profesionales que atiendan a personas autistas. O acto asistiron representantes da Corporación Vilagarcía encabezados polo alcalde da cidade. A verdade é que Vilagarcía, pois deso podemos estar moi orgullosos toda a corporación, é unha cidade, afortunadamente, a sociedade cada vez é máis inclusiva e presta atención a necesidades de apoio especial. En este caso, dende logo, Vilagarcía leva facendo moitísimos anos, da man dunha asociación que está facendo un traballo maravilloso que é a Asociación Bata. Este xoves o convento de Vista Alegre de Vilagarcía tinguirase de azul para visibilizar o autismo entre a cidadanía.